profesora da Escola de Letras da Deputación de Pontevedra e a Editorial Galaxia. A Escola de Letras é xa un referente no ámbito literario e cultural de Galicia. Estes tres anos foron un agasallo para min como docente. Teño que dicir que estou moi satisfeito de formar parte deste proxecto maravilloso. Facendo posible que esas historias, eses austers, eses Siri Hasbet, esas Bronte, esas Almudena Grandes que viven na Galiza poden escribir desde os nosos Manhattans, os nosos Vigos, os nosos Moañas, os nosos Ourenses, as nosas Pontevedras. Unha das cousas máis fermosas que me pasou dende que formo parte da Escola de Letras de Galicia é que unha das alumnas me convidase, foi a semana pasada, a presentación da súa primeira novela e que me dixese o que lle serviu á escola. Tiven a posibilidade de coñecer de moi preto pois o talento, non, e as ganas de escribir e de falar de literatura, que é o que facíamos e seguiremos facendo nas clases de narrativa. Se necesitaba ese espazo nun mundo tan complexo que nos permite desfrutar da literatura, da creación e, no meu caso, da poesía. E animo vos a todas as persoas interesadas a que vos apuntedes ao próximo curso. O que fai tan especial este libro, que é noso, é que é noso que construí un país e unha literatura que non pode ser doutras persoas, que é a nosa.